A praia do Preguntoiro de Vilaxoán presenta un estado moi deficiente. As correntes e as choivas do inverno deixaron á vista tubaxes e pedras. Tras inspeccionar o areal, os técnicos de costas determinaron que a area non se perdera, senón que se desplazara cara á lámina que queda somerxida coa preamar. Como solución, propuxeron devolver os áridos de novo á zona seca da praia. Para levar esta actuación a cabo, ao tratarse dunha zona de explotación de marisco, é necesaria a coordinación entre Costas, as mariscadoras e o Concello de Vilagarcía. Habrá 3 semanas ou así, que Costas nos plantexou esta solución. Digamos que era a única alternativa que había ahora para poder ter adecentada a praia para este propio verán. Realmente non é moita que se moveu, é dicir, vamos a tapar as tubaxes esas e máis ese cemento que se quedou á vista ahora, esas arquetas, xusto onde sale o regato ese que ven polo Freixo, se percibe, vas ali agora cada marea baixa, ves que hai como un lombo de area que antes non había, traer con as máquinas esa area para arriba. As mariscadoras xa están a traballar para trasladar o marisco da praia do Preguntoiro a outro areal da súa zona de explotación. Ya empezamos a quitar semilla de allí, semilla, lo que había, pero lo que más había era cría. Tamaño comercial había menos, pero también había. Y fuimos hace 15 días, y a ver si podemos ir algún día más en estas próximas mareas, o a ver si podemos ir algún día, si no, pues intentaremos hacerlo de alguna forma para que a principios de julio puedan mover la arena. Dende o Concello aseguran que con estas actuacións a praia volverá a ter un bo estado e que estudarán a maneira de arranxar as problemáticas do areal para os vindeiros anos. Para os outros, habrá que mirar, estudiar xa máis polo detalle os técnicos correspondientes, ingenieros e demais. Non vai estar fácil porque, ao final, temos que ser realistas, as características das nosas praias son as que son, e as mareas traballan como traballan. Entonces, é posible para vindeiros anos saber como podemos facer un arranxo máis definitivo. Unha vez as mariscadoras retiren o marisco, procederíase a mover a area. Segundo Lino Mouriño, as actuacións estarían rematadas nun máximo de 3 días.